motores parados, el petrolero Prestige navega remolcado y sin tripulación a unas 80 millas de las costas. Un modelo enerxético fortemente dependente, de carácter non renovable e con problemas de emisións de gases de efecto invernadoiro realmente importantes. Debemos preocuparnos por la producción e consumo de enerxía, fundamentalmente porque estamos nun sistema enerxético que está baseado en enerxías non renovables. Por exemplo, no caso de Galicia, aproximadamente un 82% de todo o consumo enerxético son enerxías non renovables e, ademais, son enerxías todas elas importadas. O petróleo, o carbón e o gas natural son as fontes principais enerxéticas que estamos utilizando. Pese a expansión que ten habido nos últimos anos polas enerxías renováveis, non se ten reducido a dependencia enerxética porque o crecemento de consumo ten sido superior ao crecemento das propias enerxías renováveis. Por lo tanto, temos máis dependencia enerxética agora da que tivemos no pasado. A crise que levamos nestes últimos 10 anos ten modificado bastante o comportamento tanto no uso de materiais como no uso de enerxía a nivel mundial. Pero eses cambios notanse máis en lugares como Galicia, sobre todo no que é o consumo de materiais, posto que ao haber unha menor demanda na economía, verse afectados algúns sectores industriais, pois se ten reducido tanto a extracción como a demanda de materiais. No caso da enerxía en Galiza notase algo menos, sobre todo porque unha parte das actividades que aquí se desenvolven están relacionadas fundamentalmente cos mercados internacionais. Tense notado máis esa reducción do consumo enerxético pois no consumo das familias, por exemplo, e tamén outras empresas que estaban máis vencelladas á actividade económica interna de Galicia. Pese a esa reducción do consumo, os prezos da enerxía non se reduciron, posto que estamos falando de prezos que se forman en mercados oligopólicos e que, polo tanto, a demanda do consumidor prácticamente non modifica ou non ten efectos sobre eses prezos, e iso, bueno, leva que con a reducción das rendas que sufriron moitas familias, pois chegáramos a falar, como estamos a falar cada vez máis, de situacións de pobreza enerxética que se van extendendo. ¿Cómo se explica usted que en los 4 años de legislatura que usted lleva como ministro la pobreza energética haya aumentado un 69%? Eso no es verdad. ¿No? No, eso no es verdad. Pues es un dato que yo tengo aquí. A ver, dígame qué dato, dígame de dónde viene el dato. El dato viene del Instituto Nacional de Estadística. ¿Ah, sí? A ver, as institucións públicas non tiveron unha resposta axeitada nin a situación de dependencia enerxética crecente, nin a situación de pobreza enerxética. Entre outras cousas porque no caso da dependencia enerxética habería que facer cambios moi profundos no que son as estruturas de producción e de consumo. No de producción, indo cara a un modelo baseado cada vez máis nas enerxías renováveis, e no de consumo tratando de reducir os consumos enerxéticos. Pero isto non ten sucedido. De feito, o que veu pasando durante os últimos gobernos do Partido Popular é que se recortou totalmente os apoios ás enerxías renováveis, mesmo a enerxía que podía ser producida ou autoproducida polas familias ou pequenos establecementos, etc., mesmo foi penalizada. Por outra parte, a actuación que houbo sobre a política de prezos e de mercados foi dirixida fundamentalmente a defender os intereses das empresas eléctricas e non mudar eses mercados que claramente están definidos e construídos para salvaguardar o nivel de beneficios
que teñen esas empresas desde hai anos. Non se moveu tampouco nada no que se refira a estruturas de consumo en xeral da sociedade, e o que se tratou de facer foi todo o contrario, fomentar que seguirá habendo crecemento económico baseado nun crecemento do consumo, etc. E despois, no caso da pobreza enerxética, realmente o que se fixo foi atender puntualmente situacións de pobreza extrema, con unha especie de bonos sociais que realmente tampouco van dirixidos a mudar esa situación de pobreza, que debería ir no camiño de, por unha parte, mellorar a situación en canto a ingresos das familias e actuar sobre os mercados eléctricos modificando a estrutura de prezos. Unha das cousas que deberíamos aprender do que ten sucedido nos últimos anos é que unha política que vai no fomento das enerxías renováveis, como a que houve aproximadamente unha década para atrás, porque na última década, en cambio, eso paralizouse, tampouco leva a modificar necesariamente a situación de dependencia enerxética. Se nos estamos xerando máis enerxía de fontes renovables, pero a vez aumentamos o noso consumo enerxético, pois o que pode suceder é que ni siquiera o peso das renovables sobre o conxunto da xeración total aumenta en termos brutos, pero non en termos relativos. Un potencial goberno do cambio debería levar na súa xenda algunhas medidas de política enerxética que foran, eu creo que por unha cuestión de urxencia, modificar o mercado eléctrico para que sexa un mercado no que se teña en conta, sobre todo, os custes reais de xeración de enerxía, porque seguramente desa modificación do mercado eléctrico pois derivaría unha situación de menor vulnerabilidade para moitas familias. Eu creo que iso é urxente e, ademais, debería poder facerse de unha forma bastante rápida. É máis complexo cambiar o modelo enerxético globalmente, non? Porque eso implica mudanzas nas estruturas de produción e consumo. Debería influirse por varias vías. Unha, tratando de penalizar o uso das enerxías non renováveis e favorecer o das enerxías renováveis, sobre todo unha xeración de enerxía non distribuída, é dicir, descentralizada en pequenas centrais de xeración a nivel doméstico, a nivel de pequenas poboacións ou mesmo pequenas explotacións agrícolas, que sería factible, sin tamén cambios estruturais. Ir cara a un modelo de transporte eléctrico posiblemente, pero non o modelo de transporte eléctrico que se estivo a fomentar, que é de transporte privado por estrada eléctrico, que iso simplemente afondar nas contradicións do modelo de transporte que temos na actualidade, que desde logo non é ningunha alternativa, senón un transporte de carácter colectivo e que poida utilizar fontes de enerxía renováveis, e o máis fácil sería mediante transporte eléctrico, pero estamos a falar de tranvías, de trens ou incluso de trolebuses, moitos medios de transporte ademais que xa se viñan utilizando a principios do século XX e que foron desaparecendo de moitas vilas, de moitas cidades, tanto de Galiza como do resto do Estado. Tamén é un paradoxo bastante grande que estemos gastando cantidades inxentes de enerxía en traer alimentos que poderían ser producidos a carón da nosa casa, non? O decrecemento é inevitable, non é unha alternativa. O que fixemos foi non só estar crecendo continuamente, sino crecer en base á utilización de recursos que son, na súa grande maioría, recursos non renováveis, é dicir, recursos que por definición se esgotan. É dicir, a medida que nos vamos facendo uso deses recursos, o que nos estamos aproximando é ese esgotamento. A partir de agora, o que vamos a ter é cada vez menos disposición de petróleo. O petróleo desde o ano 2005 ten alcanzado máximos de extracción, ten alcanzado o que se chama o teito de
extracción. No caso do gas natural, pois vai a suceder o mesmo en moi pouco tempo, pero é que gran parte dos recursos minerais do planeta tamén se atopan nunha situación crítica, sobre todo no caso dos metais. Por iso tamén existe agora esa voracidade de extracción mineira de metais en lugares onde antes non se fixera extracción ou que se fixera pero se tiña abandonado. Por lo tanto, a posibilidade de crecer non existe, pero ni siquiera existe a posibilidade de manternos nos niveis de consumo que temos na actualidade. A cuestión, por lo tanto, é que o decrecemento é inevitable. Outro tema é como vai a ser ese decrecemento, é dicir, se vai ser un decrecemento ás bravas, que máis ou menos o camiño polo que vamos, é dicir, sálvese quen poida, e, polo tanto, hai algúns que van a tratar de manter esa ficción do crecemento, posiblemente en determinadas áreas xeográficas ou para determinados grupos sociais, ou un decrecemento que sexa máis democrático e máis participativo, no que pois, as persoas podamos tomar decisións respecto a como queremos facer as cousas neste novo escenario. Un novo escenario que, por outra parte, non ten por que ser pior que o que temos agora, porque mesmo nun mundo de suposta abundancia material e enerxética, pois unha parte realmente considerable da poboación mundial nin goza, nin nunca gozou desa abundancia material e enerxética.